Hola, boa tarde a todas e a todos. Muchas gracias por asistir a este acto da Semana Cultural de Luglio sobre Valle Inclán e Galiza. Temos a tres ilustres oradores ou conferenciantes que lles damos as grazas por estar aquí con nós. E, bueno, tanto a Kiko Caraval como a Antonio Pontefar como a Francisco Rodríguez. Supoño que a moitos deles, ou a casi todos os coñeceredes. Kiko Caraval é un actor, director e contador de historias. Pontefar, que non coñece a Pontefar en Ferrol, autor de moitos artigos, tanto na Galicia como despois en libros, como críticas ou comentarios de diversos actores, tanto galegos como español. E, bueno, Francisco Rodríguez, pois, é a alma da Sociedade Cultural de Luglio, da que forma parte, e, ademais, un historiador e catedrático de lingua, está interesado por todos os temas de índole que teñan relación con este país. Entonces, en esta conferencia Valle Inclán e Galiza, pois van ser eles os que nos falen desta relación ou non. E, bueno, eu paso de agora o micrófono a non sei quen empeza, a Antonio Pontefar, e despois vai pasando. E, bueno, si eso, pois deixamos un pouco de tempo para os comentarios da xente. Bueno, boas tardes a todos. Antes de nada, quero agradecer a Paco Rodríguez a invitación para que estivera hoxe aquí, a Asociación de Luglio, porque, bueno, a mí é un honor, indudablemente, estar ao lado de dúas persoas tan competentes no mundo da literatura, no mundo do teatro, especialmente no mundo vallinclanesco, como son Paco e Kiko Caraval. Ben, quero comentar dunha maneira sincera, sen entrar en profundidades académicas, a relación de desconfianza que houbo entre Valle Inclán e parte da xente da cultura galega dende o primeiro momento e tratar de explicar ese motivo, que é algo que a mí realmente sorprendeu-me sempre, ainda que entendo perfectamente os motivos que houve para isto. Pero digo que me sorprendeu porque desta época nosa universitaria, esta materia de compañeira de carreira, cando descubrimos, seguramente todos os da nosa xeración, a Valle Inclán, para nós era unha especie de héroe literario. Valle Inclán, na Primeira Guerra Mundial, estuvo ao lado dos aliados. Valle Inclán, na dictadura de Primo de Rivera, foi o seu maior azote dentro do mundo da cultura, azote do dictador. Valle Inclán ten, ca chegada da República, un acollimento fervoroso por parte da xente, dos espectadores, ten unhas claras tendencias filocomunistas. Todo iso, a xente universitaria de aquel momento realmente era algo que nos atraía aínda máis, ademais da calidade excelsa da súa literatura, pero tamén a súa figura. Entonces, cando fun leendo máis cousas e vin que de Galicia, de algún sector, digamos, un nacionalismo máis puro, máis ortodoxo, pois era cuestionado o Valle Inclán en moitas cuestións, sorprendeu-me, interesoume o tema, e isto é o que lle quero tratar de decir en aproximadamente 15 minutos.